Eu quero un concello onde falar de futuro signifique ilusión e non signifique medo ni incertidume. ¿Verdad? Gústanos a nosa cidade, queremos vivir en Ourense. Non queremos emigrar, queremos oportunidades de traballo aquí. Quero que ninguén quede sin vivenda, que todas as persoas teñan as necesidades básicas cubertas. Quero un concello con calidade de vida, que respete o medio ambiente, que xenere riqueza cos nosos recursos de forma sustentable. Quero que en Ourense teñamos todas as posibilidades. E tamén queremos que todas as nenas e nenos poidan ter unha educación en igualdade, onde prime a cooperación e non a competitividade. Queremos un Ourense que aposte pola lingua, pola cultura e polo noso patrimonio. Precisamos espacios autoxestionados onde desenvolver a nosa creatividade e o talento que hai aquí. Queremos parques limpos para xogar. Quero que se aproben os orzamentos e que saia adiante o pezón para sair deste estancamento. Non queremos mentiras, basta xa de enganos. Queremos un concello que traballe por Ourense e polos cidadáns e non perda o tempo nos xulgados. Quero que no concello nos representen persoas como a ti e como a min, xente do común que estén preocupadas por Ourense e que sintan os problemas da cidade. Para iso, as veciñas e veciños temos que poder denunciar, propor e decidir de xeito directo. Temos que poder derogar os cargos se fan o contrario do que dicen e se non velan por o interés xeral.